E eu tamén dixo que é o Banco Inter, que non hai caixa de ahorros que dea tanto carto como dou esta ribeira. Non hai banco pastor que dea tanto carto como dá esta ribeira. O banco era un banco marisqueo moi bo. Esta ribeira nunca houve que degenerar. Sempre criou ela sola. E era a mellor playa que había para criadero da ameixa. Iso xa dicían nos radios, en todo xa dicían que non había ribeira tan productiva como a de Lourizán. Nin Sanxenxo, nin o outro, e aquí exportábase directamente. Aquí a ameixa exportábase directamente. E a cría, cando a compraban non para vender, para comer, senón vendían xa a cofradías, que antes non había esas cofradías, pero bueno, vendían xa para regenerar outras playas. Cando eu quedei viúda, unha noite, acabei de fregar a casa, de meter os meus fillos na cama, e senteime na mesa da cociña e dixen, Dios mío, mañán que lle vou dar a estes rapaces, que non tiña nada para lle dar de comer, eu non cobraba chica nin pataco. E marcheime, eran as 2 da mañán, e senteime na que hoxe é a cofradía. E cando pasou a primeira xente, marcheime con ela. Pero elas marcharon por outro lado, tiráronse ao mar e eu quedei sola. E fun hasta a Pedra Fluxán, eu soliña, e cerrou de Nabueiro. Ainda eu continuo onte a Lola, onte ou non tronte. Cerrou de Nabueiro, e quedei eu sola e dixen, Dios me axúdame. E cando mirei que tiña 4 kilos de ameixas na abada, funas enterrar a avenida, por si viñan os contramestres para que non me escolleran. E volvín a ir outra vez, aquel día vin cargada de ameixas. Eu sola, que a xente escapou con Nabueiro. Moitas xa non foron porque era tarde. E outras non tiñan tanta necesidade, non foron. E as que foron escaparon con Nabueiro, que lle tomaron medo. E eu vime, cando empezou a romper o día, dixen, eu marcho-me que van vir os contramestres da lonja. Era hora de deixaren a lonja, que antes vendían toda a noite. Antes vendíase de noite o peixe na lonja. E marcho-me. Marcho-me, empecé a xuntar as bolsas que tiña enterradas, e quixen botar a cabeza, non fun capaz de ver a bolsa arrastra dos paus de dentro da celulosa. E fun poñendo de pau en pau, e ali arrodillei e me botín a cabeza como pude. Eu sola. A chegar á casa, como ainda a compradora non tiña luz, levei todo para a miña casa e fume para o río, así de noite. Fume para o río, lavei toda a roupa, botina a secar. E depois fun vender o meu traballo, fun á plaza e trixenlle de comer aos meus fillos. Iso, que caixa de ahorros cho dá? Dacho algún banco? Iso só me dou a min o marisqueo. E amasa moita xente. A min amasa moita xente. E vos estou a contar o que pasei, porque eu non sei o que pasou cada un na súa casa.